Prueba, prueba, sí, hola. Sí. Hola, sí, hola. Hola, sí. Boas tardes a todos e a todas. Eh, nada, moitas gracias por estar aquí neste, neste acto. Eh, nada, un acto máis que conmemora foi pois empezamos co, co mes do Día da Muller, un acto que, bueno, para a visibilidade, e sobre todo a persoas importantes como foi Elisa Patiño aquí en San Senxo, eh, é, un placer, é un gusto ver así a, a tanta xente que está interesada neste, neste tipo de atos. É eh, nada, darlle a benvida tamén a Diputación de Pontevedra aquí ao Concello de San Xenxo eh, como sempre decimos que as cousas para que levalas a bo camiño pois hai que ir sempre da man as institucións todas dependendo pois, o color político que sea que non ten nada que ver unha cousa coa outra eh, eso, moi agradecido espero que sea do voso interese eh, pouco máis, graciñas Moi boa tarde a todas e a todos. Moitísimas gracias por estar hoxe aquí en este acto, en este segundo acto do programa da Diputación Aquí faltan páxinas. Eu son Noemi Uteda, son diputada provincial e estou aquí pois, representando a Diputación e, sobre todo, a Carmela Silva, presidenta da Diputación, que estou segurísima de que estaría encantada de estar aquí, pero por motivos de axenda pois, non é posible. Como ben decía o concelleiro Dani Arosa, estamos empezando aquí en Sanxenxo o mes dedicado ás mulleres, pero en realidade o día das mulleres son os 365 días do ano. Todos os días do ano temos que dedicarlo ás mulleres. E sobre todo como pasa hoxe aquí en este pequeno homenaxe, pequeno gran homenaxe a Elisa Patiño, porque ao longo da historia eh, falamos de feminismo, conseguimos moitísimas cousas, pero ao longo da historia pois, eh, dámonos conta de que as mulleres sempre fomos invisibilizadas. Mulleres que tuvemos pois, unha repercusión moi grande, que nos dedicamos eh, adicamos, eh, traballamos en procesións que sempre foron consideradas como eh, procesións para homes e temos mulleres pois, moi importantes non solamente en España, sino en Galicia e por aquí. Oxe, temos eh, a Milagros Bará, que nos vai a facer un relatorio, vai nos a falar un pouco do que foi a historia e a vida de Elisa Patiño, eh, máis conocida como Chichana, creo que o conocían, eh, tiña moita relación con Sanxenxo porque, ainda que ela naceu en Pontevedra, pois veraneaba en Sanxenxo e estaba moi vinculada tanto con Sanxenxo como Copazo Rebel en, en Vilalonga. E e por iso creo que é dunha gran importancia, sobre todo para a xente de San Senxo, poder coñecer un pouquinho máis da súa historia. Sei que tamén están hoxe aquí presentes parte da súa familia, herdeiros de, de Elisa, e polo tanto o que pretendemos é que estas mulleres que durante o, todos os anos toda a historia estuveron invisibilizadas, que empecemos a darlle eh, voz, que empecemos a darlle visibilidade e que saibamos que en Galicia tuvemos mulleres moi importantes en todos os eidos. Cada mes do ano vamos a dedicar a unha muller distinta en distintos concellos da provincia de Pontevedra e, polo tanto, eu creo que isto é unha, unha actividade importante de cara ao feminismo, a consecución de igualdade e, sobre todo, de poñer a muller no lugar que lle corresponde. Nada máis pola miña parte, pois agradecerle a todos e todas vostedes que estean hoxe aquí eh, en este acto que para min é moi importante e espero que sexa do seu agrado e que poidan asistir algún máis porque seguramente creo que a historia das mulleres ten que ser contada, ten que ser escoitada e sobre todo ten que ser coñecida. Moitísimas gracias a todos e todas. ¿Eh? Moi ben. <laughs> Moitas grazas. Un... Boa tarde a todas e a todos, grazas por acompañarnos. Mila eh xa me pide paso para a súa extensa presentación. Temos preparado aquí un documento que en moitas das súas partes eh inédito e é iso que, bueno, que xa como primeira cousa queremos agradecerlle. Pero bueno, vou a empezar a a historia polo principio, grazas á deputada provincial Noemí polas súas palabras, tamén o concelleiro Daniel, efectivamente eh, un proxecto importante, aquí faltan páxinas, eu son María Fernández, a directora da colección, que foi posible grazas a, a comprensión dunha administración como a Deputación de Pontevedra, que sabe escoitar a, a sociedade civil eh, e participar e apoiar as, as propostas que, que teñen valor para, para a sociedade. Eh, en este caso, pois a colección aquí faltan páxinas, eh, ten como objetivo dar a coñecer historias de mulleres galegas extraordinarias que non sempre saen nos libros, aínda que, como no caso de Elisa Patiño, pois a teñen máis que merecido. É ben sabido que crecemos cun déficit alarmante de referentes femininos, Eh, e que os libros de historia que se utilizan nas nosas escolas pois ainda construen unha visión nesgada e eh, parcial do mundo. Parece que só os homes participaron eh, pois nos feitos que conforman o noso pasado e que, por tanto, só eles influíron na construcción das, nosa, das nosas sociedades actuais. Eh, sabemos que non é así, sabemos que a realidade ben distinta, as mulleres fomos as xentes activas, canda os homes, e participamos tamén nos cambios sociais e xeramos tamén coñecemento. Eh, somos protagonistas tamén de fitos e de fazañas como foi Elisa o que sucede é que as nosas achegas non foron registradas faltan aínda moitas páxinas por escribir e é por iso que este proxecto é necesario porque necesitamos recuperar os episodios protagonizados pelas mulleres para que se poida falar de historia universal. Eh, non só é unha cuestión de reivindicar e unha cuestión de xustiza, senón que se trata, sobre todo, de educar e igualdade, de ensinarlle estas cousas aos nosas pequenas e pequenos para que crezan, para que medren con referentes, esas, esas mulleres referentes que nos eh, non tivemos. Eh, Esta é a primeira colección de relatos sonoros, aquí faltan páxinas, é unha colección con historias de doce mulleres, centrámonos nesta primeira colección en mulleres que en algún punto da súa trayectoria persoal ou vital tiveron conexión, contacto coa provincia de Pontevedra, pero eh, tamén é certo que bueno, que é unha colección que, que nace con vocación universal e que esperemos que, que siga medrando. Cada un destes relatos sonoros, podcast, que xa, xa en concreto o podcast de Lisa xa está disponible para, para que quero oílo na, a través da deputación da, da, web da deputación desde onde se pode linkar a Spotify ou a iVox a, a partir destas dúas plataformas é posible escoitalo e está acompañado tamén dun roteiro autoguiado con algúns puntos da, da trayectoria vital de Elisa, tanto en Pontevedra como aquí en San Xenxo, para que teña curiosidade pues, de, de visitar de forma libre ese, eses puntos e acompañado tamén deste, deste faladoiro, Eh, esta hoxe é a segunda parada, a primeira fixémola no mes pasado, no mes de xaneiro foi a primosa colección con María Soliña en, en Cangas e nesta segunda parada pois imos voar en avioneta, a avioneta pilotada por Elisa Patiño, eh, coñecida con, familiarmente como Chichana e considerada a pioneira da aviación galega. Para falar desta aventureira, acompáñanos hoxe Milagros Bará. Benvida Milagros, Gaza, grazas por aceptar o, aceptar o noso convite. Eh, vou presentar a Milagros que non é nada sin pero teño aquí un pequeno resumo. Milagros Bará é realizadora e guionista audiovisual, ademais de escritora de temas relacionados coa historia, E está especializada sobre todo na cidade de Pontevedra, na historia da cidade de Pontevedra. Desde o ano 2014 publica todos os domingos unha crónica histórica local no diario de Pontevedra e nese mesmo ano, o 2014, foi comisaria de exposición Galiza, eh, Terra de Músicos, no Museo de Pontevedra, basada no proxecto propio de recuperación do patrimonio musical galego dos séculos XIX e XX. En 2015 comisariou a mostra Manuel Quiroga no Conservatorio Manuel Quiroga de Pontevedra. En 2017 seleccionou os contidos da exposición O Patrimonio da Nosa Ría e a finais do ano pasado presentou a sala de personaxes na mostra A Cidade e a Pegada, co Concello de Pontevedra, que aínda pode verse no Pazo da Cultura ata finais do mes de marzo. Milagro Vará publica tamén artigos para o Consello da Cultura Galega, para as revistas galegos, a Unión da Feita San Roque Nodales, tamén imparte conferencias e cursos, ademais, baixo a súa propia marca Ponte Online, desenvolve proxectos culturais e audiovisuais. En 2015 editou o primeiro volume da colección Crónicas de Pontevedra, da que no ano 2021 se publicou xa a cuarta entrega. Entre todo este inxente material que que producen Milagros, pois hai varios artigos publicados, varios artigos de investigación sobre Elisa Patiño e ese é o motivo polo que quixemos, por suposto, contar con ela para guiarnos nas nosas pesquisas sobre o percurso vital de Elisa. Nese proceso de consultas que, que eu lleía facendo a Mila, pois ela sempre respondeu con moitísima xenerosidade e con unha paixón investigadora que, ao final acabou dando en bueno, pois pues en un proxecto que está en marcha, que tamén hoxe vamos a anunciar aquí, que é eh, a decisión de Mila de eh, escribir un libro ata agora foron varios artigos, agora eh, vai a escribir un libro que probablemente verá a luz a finais deste ano e é un libro con novos datos, novas imaxes e novas informacións que foron aparecendo a raíz das, das, miñas <laughs> insistentes consultas eh, e que hoxe de forma moi xenerosa nos vai avanzar, nos vai a adiantar aquí Quero, por tanto, agradecerte no meu nome e no nome da deputación esta xenerosidade e tamén dicir que estamos moi satisfeitas porque, porque esta é unha proba de que a colección pois da pena A que se siga investigando, a que se sigan descubrindo e redescubrindo estas, a estas mulleres e eh, tamén quero eh, pois eh, dicirlle ás persoas que nos estén vendo a través de internet que, bueno, que haberá que esperar a publicación do libro para ver estas imaxes que hoxe aquí en salas si íbamos, bueno, coñecer un pouco máis de cerca e en primicia, pero que a través do noso streaming, bueno, pois pues, eh, coñeceremos un poquiño máis de máis máis de lonxe, ¿no? En esos planos de sala e haberá que esperar a que se publique o libro para poder velas máis en detalle e eh, insisto en en agradecer o o xesto de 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 milagros. Falando xa da nosa protagonista, para que non a coñeza aínda, diremos que Elisa Patiño logrou en 1913 eh aquí en Sanxenxo, na Praia de Valtar, algo que posiblemente moitas outras rapazas eh na época podían ter querido fa facer, non? Que moitas soñaran, pero ningunha fixera ata ese momento que foi voar. E mesmo así a súa figura continúa a ser bastante descoñecida para a maior parte da sociedade galega é así, verdade, Emila? Sí, sí eh, comenzar, Sí, ya. sí, sí, por favor Bueno se me escoita ben e que coa idade vou quedando besorda escoito menos eu Bueno, nada, dar as grazas tamén brevemente vou a entrar xa na, na presentación porque traio pois pues moita, moita información dividida en bloques, daras grazas á Diputación que bueno, pues encantoume precisamente poder falar eh, deste personaxe por moitas cousas, porque de Pontevedra e tamén porque ten unha familia que, que é encantadora e creo que é de, de sustiza hacer eh, sustiza con, eh, Chichana, con Chichana Patiño. Bueno, comenzo eh, xa falando do contexto, vou a falar un pouco do contexto, digamos, familiar, da historia da familia, porque a familia de Chichana foi unha familia, e sigue sendo unha familia eh, moi importante, non só a nivel Galicia, sino a nivel, a nivel, a nivel España e a nivel internacional, eh, eh, xa que eh, os orixens se remontan xa fai séculos, eh, nun momento dado, divida a familia entre a casa dos Patiño e a casa dos Castelar e dentro da casa dos Patiño nos encontramos eh con eh encont nos encontramos con eh Baltasar Patiño Saavedra, que foi o primer duque de Patiño. título que lle concedeu en Nápoles concedido polo rei Felipe V 11 de febreiro de 1713. Baltasar de Patiño Saavedra e Moscoso era dono das casas, quero decir, aquí da zona, e Solares, do Rebeldo Faro, de San Pedro de Vilalonga, Ventín, Cadaval, Montillón, Carballal, Iglesario, señor da xudicción do Coto do Faro, entre outras posesións. En Portugal era señor da Casa Forte de Cepegal, e moi anterior a, ao título, dende 1659, de Cabeza dos Pereirais e de diversas casas e terreos que perderon tras a Guerra de Portugal. En o Reino de Nápoles tamén a familia posuía eh, terras, casas e caudais que se perden a causa da sublevación daquel reino de Nápoles e, eh, e a pérdida que pertencía ao reino de, de Aragón. Eh, a familia Patiño eh se traslada desde as posesións que tiñan a lanzada a Pontevedra en eh, 1754, 754, eh, xa que si consta no rexistro de empadroamento. Eh, estos son escudos da familia mm, eh que están en pedra aquí mesmo no pazo de San Xesxo. Eh, seguindo a través dos dos anos chegamos ao que é o pai de o pai de Chichana, de Chichana Patiño, que é a protagonista de hoxe. Estamos falando de Albino Augusto Carlos Patiño Amado, que lle correspondería, penso que, o octavo duque de, de Patiño, o pai de Chichana, que naceu en Pontevedra o 15 de febreiro de eh, 1861. Eh, Albino era abogado en exercicio e foi xefe da sección de instrucción pública en Pontevedra. Albino Patiño tamén era sobrinho de escritor e político mariñense, que foi moi coñecido e destacado, José Benito Amado Gullosa. Er, erdou, entre outros, como descendente do duque de Patiño, curato tamén de Vila Longa e de Noalla, que eh, lle daba dereito a propoñer con voz e voto ás curas da zona. Entre eh, as posesións eh, que tiña naquel momento, pois temos o Pazo do Rebel de Villalonga, que é un pazo que pertencía con, bueno, desde o século XVI, XVII, eh, a familia, a familia, se desdobla, digamos, en que iso era normal entre os títulos nobiliarios en varias ocasións. Non? Este pazo de Rebel o, eh, o hereda a súa neta, a filla de Chichana, Lucía, eh, pero se vendeu a finais dos anos 40, a Luís en Agarret, que hoxe é un establecimento hosteleiro. Eh, tamén teñen, ten o, o conservan eh, na época do pai de, de Chichana e, e, e inda hoxe o pazo do o que se coñece como dos duques de Patiño aquí en San Senxo que estaba composto inicialmente por unha casa e unha torre de defensa que formaban parte de unha antiga casa de rendas. Dita torre tiña a función de evitar asaltos fundamentalmente por mar, xa que a finca chegaba naquel entón ata a praia e na torre se gardaba eh, os caudais ou tesoros. <coughs> bueno, como dicía o, pazo, que conserva en actualidade familia, a familia. Non ten salida ao mar hoxe, uh, porque pasou, bueno, estamos falando de moitísimo tempo, e, eh, bueno, pois se eh, foi urbanizando e edificando os alrededores eh, Albino Patiño se casou, eh, casou en Pontevedra eh, co mm, Rosa, eh, Rosa Meléndez e López, que era de Porriño, o 1 de febreiro de 1890 na igrexia de Santa María de Pontevedra. O matrimonio viviu nunha casa a carón do cuartel de San Fernando, que está ubicado na Laveda de Pontevedra. Eh, era unha casa que constaba de dúas, eh, dúas plantas, non, tres plantas, un baixo e dúas plantas. E hoxe mm, xa non existe, xa que ali se eh, construiu o que é eh, o ambulatorio da, da peregrina. O matrimonio entre mm, Albino e Rosa tivo dos, dous fillos. Primeiro, Elisa Lucía Cecilia, que nos concita hoxe, máis conocida como Chichana, que naceu o 22, 22 de novembro de 1890 e cinco anos máis, máis tarde teñen un fillo que Eduardo Patiño eh, Meléndez que naceu en 1895 ela naceu, naceu ali, esta é a casa onde naceu onde naceu Chichana está daqui eh, cunha galería na eh, Na, na parte sup, na superior da casa. Eh, ben, a familia pasaba os invernos en, nesta casa de, de, Alameda e os veráns entre eh, o pazo de San Xenxo e do Rebel. Desta primeira, eh, desta primeira parte, eh, bueno, aquí se pode ver eh, onde estaba a casa, tiño unha finca eh, moi grande na parte de atrás e este era o cuartel como final desta primeira parte, que despois vou a seguir co que é o contexto familiar, decir que eh, a nai de Chichana morre moi, moi pronto. Eh, Rosa Meléndez López faleceu o 19 de maio de 1903, aos 35 anos de idade, era moi xoven, e cando Chichana tiña eh, só 13, 13 anos. Agora, sí. se, estamos falando dunha moza que que viviu eh, en Pontevedra a finais do século XIX e comezos do século XX, eran anos de grandes logros para a humanidade e tamén de pequenos avances para para a muller, pero bueno, nun contexto como de Pontevedra, que lugar eh, ocupaba chichana? Era común que unha moza eh, naquela altura fixese esas cousas que ela facía. Pois pues a verdade é que non O sea, se pode decir precisamente estamos aquí mm, por iso, para é unha forma de rendir, e penso eu, tributo a todos, non, dende de a diputación, dende o cable inglés, eu mesma, a familia, toda a xente que se acercou hoxe. No oído de aviación, eh, como, ido, eh, como, como avance de transformador a nivel mundial, o caso de Chichana, aquí en Galicia, evidentemente foi un caso único. E de onde lle viña a esta rapaza, a este espírito aventureiro este, non estar disposta a, a, bueno, a, deixar de facer o que ela quería pola súa condición de xénero? Bueno, pois pues eu penso que isto é un tema máis mmm, do que poda pensar eu, non? Que penso que vai coa personalidade e, eh, e, tamén coa posición social. Ela podía, ela podía facelo. De todos os sitos, imos ver ao longo da, da charla eh, que, quero decir que te, tiña unha personalidade digamos peculiar, especial non, non era común non era unha persona eh, pois, con moitas inquietudes e que facía, facía moitas cousas eh, con respecto a iso vou a, vou a contextualizar brevemente o contexto precisamente da época en Pontevedra con respecto ás mulleres e porque estamos falando xe de chichanas e non se falaba antes, por así decirlo. No? As mulleres en xeral en Pontevedra en outros sitios adicábanse á casa e á familia. O normal entre a clase alta era que a muller organizase e participase en actos benéficos. Cun papel eh, que eu penso que tamén está pouco destacado porque Pontevedra foi moi importante porque grazas ás eh, mulleres de Pontevedra de posición de, de, que tiñan unha boa posición se deben aos inicios da xestión da inclusa de Pontevedra e do hospicio de Pontevedra a clase acomodada pois, por exemplo, se entretiña eh, pois, facendo funcións de teatro entre amigos ou argallando xornadas de poesía e xa que falamos dunha familia acomodada de circas mulleres, ademais recibían clases particulares. Eh, por exemplo, en música, normalmente o que estudaban as mulleres era piano, porque se consideraba así pois, fino, eh, que quedaba moi ben, era o instrumento eh, máis utilizado. E, ademais, eran eh, mulleres que tiñan acceso eh, a importantes bibliotecas familiares. Eh, mulleres destacadas en Pontevedra nesta época, máis ou menos a de Chichana, eh, foron, por exemplo, a escritora activista María Viñals, que escribiu un libro eh, que está moi ben sobre o castelo de Souto Mayor, xa que ela era marquesa da Llerbe e mm, propietaria mm, coa familia do, do castelo de Souto Carmen Baviano Méndez Núñez, eh, que era sobrinha do almirante Casto Méndez Núñez, que foi unha pintora premiada e recoñecida mm, bueno, recoñecida con certo recoñecemento, pero foi eh, realmente tamén unha pioneira eh, noído da, da pintura. E o Cándido Otero, que foi a primeira fotógrafa de Pontevedra, é unha das primeiras eh, de Galicia. E, con respecto aos estudos ou a formación e, eh, desa época eh, de ensinanza arreglada, en Pontevedra había escolas na época de Chichana, eh? me estou referindo ao ixe de todo isto e Chichana Patiño. Había escolas públicas municipais, colexios privados como el Balmes, colexio X, O Sagrado Corazón de Campolongo, San Luis Gonzaga, o Instituto de Ensinanza Media de Pontevedra, que hoxe está ubicado no IES Valinclán, e eh, o, por exemplo, o Froebel. A educación se facía separada por sexos e eh, para facerse unha idea de como estaba a provincia de Pontevedra, eh os datos que teño que no ano 1900, é eh, dicir cando Xichana tiña 10 anos, a taxa de alfabetizados da provincia era de 82.435 homes e de 46.275 eh, mulleres. Sí, sí, sí. Eh, con respecto, por exemplo, ao deporte, que era moi, eh, tiña moita, moita aceptación en, en Pontevedra. Pontevedra foi unha cidade moi, nesa época precisamente moi cultural e moi deportiva, eh, o que promocionou en Pontevedra entre as mulleres que fixeran deporte, porque non o facían o deporte asociado tamén coa saúde eh, física, precisamente foi un, un estranxeiro eh, de Florencia, Atilio, eh, Atilio Pontanari. Atilio Pontanari eh, aparece en Pontevedra en 1894, e estuvo ali 17 anos. E obtuvo a cátedra de Sinasia no Instituto de, eh, de Pontevedra e tamén foi profesor de esgrima da Sociedade de Liceo Sinasio. Sendo presidente da misma, é curioso porque o presidente desta sociedade durante un tempo foi Albino Patiño, que está aquí na, eh, está aquí na foto, foi Albino Patiño, o pai de Chichana. pois eh, nos queda claro que Elisa era, era unha moza culta, que era inqueda e que era solidaria, que era tamén creativa e que era moi talentosa. No? E, e um, quería que nos contases en que actividades destacou. Pois sí, sí, sí que destacou. A ver, eh, destacou eh, no deporte, eh, pero, pero quero dicir non no deporte de competición, pero si facía deporte, na música, eh, o teatro, e eh, o feito, bueno, máis destacable, eh, o de Boar. Eh, en, en canto á formación e eh, eh, as aficións de Chichana, precisamente para mm, reunir parte de información que tiña ¿no? para esta charla eh, precisamente as preguntas que me facía Marían, porque dicíame eh, onde estudou, onde estudou dixen, bueno, eso, pues non consegui, vou, vou a buscarlo, vou a buscarlo. Bueno, pois pues, atopei o dato e penso, que ainda me queda por ver e contrastar máis, non? Eh, que creo que podo afirmar como, como, como dato que Chichana estude no colexio Balmes, un colexio que citei antes. O colexio Balmes era un colexio privado eh, que estaba na plaza de, de Méndez Núñez, no número 11, na antiga plaza das eh, Galiñas e chamase así porque vivió ali eh, Méndez Núñez. Eh, era un colexio eh, que, aparte da, da formación regrada, eh, tiña eh, profesores especializados, por exemplo, en canto ou sinasia. Dicir que nel estudio tamén eh, Manuel Quiroga, eh, losada, o violinista Pontevedrés, a finais do século XIX, e eh, fixome gracia fai pouco porque entreime que meu pai tamén que aí vive estudou no colexio Balmes nos anos 30 foi un colexio que tivo unha trayectoria eh, moi longa ben, está claro que Chechana tiña inquietudes non era unha muller parada ou ociosa e eh, cando digo que destacou no, no ámbito de deporte pola súa, e eh, pola súa afición a bicicleta, que iso non era tampouco moi normal en entre as mulleres O que sabemos é que facía Estas son, por exemplo, unas bicicletas da unha mostrada de bicicletas de da época. Bueno, non cambiaron moito, moito así en aspecto xeral, non? Pero si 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 en en, en materiais, etc. Eh, ela facía ruta entre o pazo de Rebel en Vilalonga e Sanxenxo, que se pode pensar bueno, pois ben, non? Os dous pazos propiedade da familia pero estamos a falar de un 6 ou 7 kilómetros eh, de percorrido. Que isto se indica un carácter de independencia, eh, de gusto, polo deporte e a natureza. E, e ademais, eh, desculpa, Mila, e se unho xornal, quero dicir que isto xe que nos parece pues, como moi común, unha moza en bicicleta percorre 6 sí. kilómetros, pero en aquel momento foi pues, xe todo unha noticia, non? Si, sí, non, non era normal, vamos. O sea, me llevo unha muller, subía unha bicicleta, pero lle facía gracia, non? Pois dar aí dous pedaladas, pero non isto. Entón, indica, non? Vai formando tamén un carácter de que tiña eh, das cousas que lle gustaban eh, e que tiña claras moitas cousas. Eh, no ido cultural, eh, falando do teatro, eh, aí encontramos máis eh, de documentación, por así decilo, eh porque se facían moitas eh moitos eventos culturais en Pontevedra e eh na maioría dos que participou ela sempre foi eh galas benéficas, eh a beneficio de diversas causas. Neste caso tenemos isto en 1912. Estas son fotos inéditas. Bueno, podemos consideralas, por lo menos eu a primeira vez que sí. as vexo. A ver, non eh, eh a xente non sabe eh, en xeral que en esta fotografía, por exemplo, eh, aquí temos a, a esta chichana. Ela. Esto foi eh, a, a argallado por a Cruz Roja eh, no Teatro Liceo de Pontevedra a beneficio dos feridos da Guerra de, de Melilla, bueno, que foi la Guerra de Marrocos, Marrocos durou moitísimo tempo, <coughs> foi en marzo, Chichana tiña 22 anos, e en algunhas crónicas falan de coro e, e outras de cadros plásticos. Non? Este en concreto era la, la Paz en el Japón. Estas fotografías, Arfixio eh, Joaquín Pintos, que foi un dos fotógrafos máis destacados de Pontevedra. E mmm, no mesmo, nesa mesma gala benéfica, eh, no teatro principal, eh, representaron a opereta cantada El encanto de un vals. E, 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 digo eh, tes, literalmente, textualmente según as crónicas eh, ali participaba a Chichana está en concreto está aquí eh, obtuvieron el, el más eh, ruidoso éxito de la noche con los honores de la repetición por la delicadeza con la que cantaron el coro del ensueño de un vals eh, precisamente estas dous eh, estas dous obras a repercusión eh, tiveron repercusión a nivel da prensa nacional por as, precisamente estas fotografías de, de pintos que se publicaron en, en revistas de ámbito moi coñecidas de ámbito nacional. Despois, por exemplo, por dar outra referencia, en 1914, en un homenaxe, en un homenaxe a Gregorio Hernández, eh, hai outra, fan outra obra no teatro, no teatro principal, en febreiro, que participan Elisa Patiño y Carmen Villán representando la comedia de un acto El susto de la condesa. Esta era una obra de Jacinto Benavente de 1905 por la que tuvieron eh, boa crítica. Ese mismo ano en agosto, no teatro tamén principal, eh, Chichana participou nun festival benéfico eh, para a construcción dun retabro para a capela da cárcel da prisión de Pontevedra. Aquí nesta obra, en concreto, de 1914, representou en Al Natural, eh, que era tamén de obra de Jacinto Benavente, o papel de Anita facía e fixo doblete porque tamén representou nese mesmo festival a pantomima cuento de La noche clara que curiosamente eh, é unha obra dun abogado, periodista e autor Pontevedrés que, bueno, eh, coñecía pouco, coñezo pouco, que é Isidro Buceta Buceta. Eh, entón, desta obra de Isidro Buceta Buceta, Chichana representa en el cuento a la reina das fadas, acompañada por Fefa Sandoval, Margarita Berbén e Carmen Arniches. E despois, por outro lado, decir, por último, nesta parte, decir, eh, decir que en 1916 se lle invita a formar parte do Comité de Honor de los Exploradores de Vila García. Ele acepta. Os exploradores eran unha organización así tipo como o Boy Scouts eh, tamén na que participou o pai Albino Patiño que agru agrupaba con actividades a nenos eh, desfavorecidos. E sobre o tema da música, dicir... Mila, eu, eh... antes, desculpa, antes sí. que peches a parte do teatro, quería comentar tamén, bueno, pues esa anécdota que nos, nos lle demos bastantes voltas tamén, sí. que, bueno, pues existe unha anécdota que non eh, comprobar ni tampouco desmentir e, e que parece que a Bueno, pois pues as dotes de, de Lisa para o teatro eran, eran tantas que nunha ocasión coméntase que estando na cidade de Pontevedra unha compañía de teatro nacional que xiraba e que, e que neses días representaba en Pontevedra pois vírona no liceo o parecer no no liceo actuando e propuxeronlle entrar a formar parte da compañía, unha oferta que eh, lisa, pois eh, declinou. Esta esta é unha anécdota que eu escollín e que se conta no no podcast e que bueno, que nin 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 eu nin, nin eh, si, sí, o dato o dato da... se publicou. O que sí. pasa que eu non, non o comento, prefiro, eh, porque non teño eh, a fonte, non? A fonte precisa para... Pero, bueno, eh, que si sí, o citan como fonte o, eh, outras, outras persoas. Pero deixo para o tema do libro, o xa, meténdome máis na investigación. Vai, vai. Eh, sí, sí, bueno, pero seguramente. Bueno, de todos os xeitos, todo o que facía, bueno, estas cousas que facía, que as facía ben, Eh, quero dicir, eh, entendo, ela non só so plantaxeaba como como vou a facer unha carreira, non, no teatro, vou a facer unha carreira, non, Sino que lle gustaba facelo, facelo, o pasaba ben, o facía con amigas eh estupendamente. E sobre o tema da música, eh, bueno, eh como no caso de Manuel Quiroga e outros, pois pues en Pontevedra se recibían clases particulares e eh, normalmente para afeccionados ao violín. Eh, por exemplo, eh, tampouco teño o dato preciso que xa o buscarei pero si sí podo decir eu que estudiei violín non rematei todos os estudos pero si sí, que a posición das más dela eh, para min din que, que non hai que levar un violín para facerse unha foto sino que si sí que sabía eh, tocar o violín e realmente tamén é unha particularidade porque eh, como dicía antes as mulleres Eh, normalmente o que tocaban eh, eh, era o piano. Bueno, un pouco todo isto vai conformando unha personalidade, non? Non, non, eh, non, non é unha pena porque non, non, non a temos, non está, eh, pero eh, a través de todas estas cousas pois chichan a patiño eh, vai falando, non? Vai dando sinais, sí. sí. Eh, e ademais de, de todo isto, pois sobre todo xe estamos aquí porque Chichana non desaproveitou a oportunidade que lle brindou o aviador José Piñeiro e parece que non duvidou moito en aceptar a súa, o seu convite, a súa proposta para, para subirse a avioneta. Né? Bueno, dende logo, e penso que o interés, eh, que ela eh, tiña moito interés, eh, bueno, pero ao fin, ao fin e ao cabo, ao final, o interés foi foi mutuo por ambas partes. Bueno, hai que pensar que era, bueno, unha supernovidade, non? Estamos falando dos inicios da, eh, da aviación, se escoitaba o ruido dun motor, eh, xa ver un globo era unha cousa extraordinaria, pois eh, un avión propulsado máis. Non sei se si, se si, si sabemos, Elisa tiña manifestado con anterioridade pois, pues, eh, que, bueno, querer aprender a voar. Si sí que se sabe que anos antes eh, pois pues, houve na cidade de Pontevedra algunha exhibición sí. aérea, ¿no? que, que, bueno, ca cabe eh, entre as probabilidades que la asistise, quizás. Pois pues casi de seguro. Vou falar de un poquinho máis adiante, pero si... Sí. sí, sí. E, ademais, penso que cando Piñeiro decide ir a comprar mercar o, o un avión e eh, marcha a Francia porque comprou un bleriot, eh, bueno, eles xa se coñecían e tal, pois que a ela si lle interesou, que estaba esperando que chegara que chegara o avión. Eh quería preguntar tamén que outras eh mulleres xa conseguiran eh voar sí. nese momento e que posibilidades hai de que Elisa tivera eh coñecemento desas outras referentes? pois pues mira, si, sí, supoño que casi de certo que o tería eh porque eh xa a prensa se facía eco, isto era un eh, aviación, era un tema de homes, eh totalmente, pero mm, facíase eco de algún logro de algunhas mulleres o que pasa que o fi, eh, o facían como un feito exótico, non non como incorporadas na propia eh historia, non, eh da aviación de de feito eh, vendo eh digamos anuarios eh, eh no 100 aniversario en 2003 eh da aviación propulsada eh bueno, eh, ben moi pormenorizado e só se fala dunha muller eh que vou a comentar ahora, dunha soa e houve máis, máis que si fixeron cousas importantes. Entón as primeiras mulleres en subirse un avión o fixeron en, con Wilbur Bright, un dos hermanos Bright, en París. Eh, bueno, eh, como eran avións nos que só podían ir dos personas, eh, foron por orden, a primeira, a segunda, a terceira. O que pasa que subiron unha vez e xa está. Non? Pero a primeira muller que tuvo licencia de piloto en, no mundo foi Raimón de Laroche, eh, que o verdadeiro nome era Elisa Leon, Leontine de Roche, eh, dicían, chamaban ya a Condesa de Laros, eso foi por un erro na prensa e tal, porque ella, ela era filla de un fontaneiro eh, que no ano 1909 eh, realizou os, o seu primer boen en solitario, pilotando un biplano boixín. E o ano seguinte, e seguinte, no 1910, o Club Aéreo de Francia, o Aeroclub francés, lle concedeu, concedeu a licencia de piloto número 36. Hai que decir que eh, ela, Raimond de Laros, eh, eh, pilotaba un biplano a Boixín porque se instruiu con un dos irmáns Boixín que eran constructores de, de biplanos. Ela faleceu eh, pilotando un novo modelo co instructor nun, nun accidente. É dicir, voar era unha profesión moi de risco naqueles, naqueles momentos. Eh, despois temos a seguinte, eh, pa, por citar algunas, a norteamericana que era guionista, provenía de outro mundo, Harriet Kimby, que, mil, eh, que cruzou eh, o, canal, o Canal da Mancha. Eh, o da mancha. oficio despois da fazaña de Bleriot, o primeiro en cruzar o Canal da Mancha nun avión autopropulsado con motor, foi Luis Bleriot, o constructor, en 1909. Entón, eh, unha vez que fixo isto o Bleriot, ela le pide axuda para ver como pode facelo ela. E Bleriot, que era un home moi afable e moi boa persoa, pois eh, lle presta axuda e eh, lle, e lle din como pode realmente facelo. Ela seguiu a súa carrera de piloto en Estados Unidos con moito éxito. A seguinte, a norteamericana Rurló, a la, a la que Orville Bright, un dos hermanos Bright, que se considera o inicio de aviación, de aviación como entendemos hoxe, e eh, lle negou as clases de aviación xa que dicía que as mulleres non tiña capacidades para mecánica. Eh, pois Rudlo obtiva a licencia americana en 1912 e se dedicou a, a facer eh, aviación civil acrobática con moitísimo éxito. E por, última, por último, a que si sí se menciona, pero é a única, eh, e eh, na historia da aviación, e eh, a norteamericana Amelia Earhart, que foi a piloto máis famosa de todos os tempos, e eh, falamos dos finais dos anos 20. E eh, desapareceu nun voo en 1937 no Pacífico. Bueno, no contexto da aviación da época era que estamos a falar que o DC-7 de, o sea, en 1903, eh Orville Wright en Carolina del Norte de voou por primeira vez Eh, durante, durante 12 segundos, eh, 36,5 metros, 1903. Eh, tiveron que dese, deseñar, isto eh, son eh, o principio de aviación propulsada, deseñaron un motor liseiro de 4 cilindros e 12 cabalos. É curioso que se fixera este, este, este al punto de salida en Estados Unidos e despois, eh, eh, digamos, a industria aeronáutica subsiguiente se desenrolou en en Europa eh sobre todo eh en Francia, eh que un país que se convertiría en unha referencia mundial eh no sector da da aviación en eh, los primeiros eh eh lustros. Bueno, aquí está data de 1903, coal e... eh a bueno, a o valor de Elisa é inmenso. Se si pensamos que en América 1903 ISO 10 anos despois, aquí en San Xesxo xa estaba Elisa a, aos mandos da avioneta eh, realmente dezanos naquela altura é eh, eh, un tempo récord no? para, para que la conseguise iso Efectivamente, sí, sí. ademais había, vamos a ver, nos principios, como en todo, había moitísimos accidentes, é decir, era de risco total e tivo que... Tiña moito, moito valor. Eso non cabe a menor dúbida. Bueno, seguindo con isto, en 1905, isto vai ser breve, se crea en País Afai, a Federación Aeronáutica Internacional que é o primeiro organismo dedicado á aviación que registra récords. Isto é no 5. No 3, só se había voado eh, 12, 12 segundos. E xa, porque, eh, bueno, entón a aviación se, aso se asociaba nos primeiros anos eh, pois ao deporte, eh, Eh, a aviación, digamos, a, a practicaban como a deporte membros das máis altas clases sociais porque era caro, eh, decirlo, e hai que dicirlo, estaba moi interesada a realeza. Este feito posibilitou que a aviación se posicionara como un elemento moi útil de de para de, de da sensación de modernización da sociedade. Entón, eh, por exemplo, eh, as clases medias eh o baixas, ou máis populares tiñan que conformarse con fotografías deste tipo, non? Era un fotógrafo que tiña un fondo non dun avión que isto era moi popular e eh, se facía. Eh, bueno, temos o feito de, seguindo a cronoloxía de 1909, eh, Luis Bleriot, e falo de Bleriot porque é avión que ten piñeiro no que voa a Chichana, cruza o fallo fito de cruzar o Canal da Mancha, e en 1910 o Aeroclub de Francia expide as primeiras licenzas eh de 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 piloto. Eh, bueno, a partir de aquí eh se fan eh bueno, semanas de exhibicións eh como se pode ver con con Bleriot en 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 moitos sitios eh, eh un pouco como a Fórmula 1, é eh, dicir, o sentido que tiñan era batir récords, no Aquí temos que en Reims en 1910 na semana de, aviación de Reims eh, tenemos eh, bueno, premios aos constructores de avión a, a premio a grandes distancias premio de altura e eh, eh, entre todo isto aparece por aí por o que pone premio de damas 5.000 francos que o gañou pois precisamente Raimón, Raimón de Laroix con un boixín isto en 1910 supón eh, bueno, pois un pouco eh, a competencia que había entre os monoplanos de Blediot e os bi biplanos de, de Boisín, que era un constructor eh, moi potente. Entón, eh, aviación civil e militar estaba nos seus inicios, era un banco de probas para mellorar os modelos e prototipos, faixe patente importancia que ten a eh, aviación na guerra italo-turca, que transcurriu entre 1911 e 1912 en Libia. E despois, durante a Primera Guerra Mundial, quedou claro xa o valor eh, táctico estratégico na contienda. Se fan biplazas que poden cargar bombas de hasta 12 kilos, levar ametralladoras E, de feito, na Primera Guerra Mundial, eh, Bleriot eh, tivo moitísimos contratos, ou xa, interviñeron moitos Bleriot. Entón, o avance da aviación xa foi exponencial, e como de diseñadores en en Europa, pois pues, pois pues, timos eh, bueno, dos franceses Bleriot e en Alemania Junkers, o os Farman en, en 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 Reino Unido. Aquí en España 1926, para que nos fagamos unha idea, eh, un salto, pero bueno, se crea Iberia, pero hasta ano o ano 1927 non se decreta no Diario Oficial do Ministerio de Mariña, porque a aviación dependía de, de Marina, eh, se instaba nun mm, real decreto como prioridade construir aeroportos en España, é dicir, para mm, eh, proteger o que era o espazo eh, aéreo de, de cada país. Eh, en España Eh, bueno, eh o decreto foi de Miguel Primo de Rivera, eh Miguel Primo de Rivera e Urbaneja. E eh, en España dependía eh os aerostatos do Exército de Terra, eh da Armada hasta mil, o ano 1979, 39 ou 40. Eh, eh da Mariña hasta que Eduardo González eh Gallarza, que aquí está con Loriga, creou o Ministerio de Aire que recollía xa toda a navegación aérea. Xa entrando en Piñeiro, mm, comentar que a vida de Piñeiro eh, foi de película, como a de Chichana, pero cada unha no seu estilo. E eh, eh, falo de Piñeiro, xa que sin el Chichana seguramente non, non houvera boado. José Piñeiro González era natural de Ferrol, 1878-1927, afincado, pero estaba afincado aquí en Sanxenxo, foi un, para min, un dos mellores pilotos acrobáticos do seu tempo. Era coñecido como Home Pasearox, xa que facía o perigoso voo invertido e o voo da gaivota. Ese voo era perigosísimo porque consistía en rozar uh, o mar co ala eh, do avión e salir, claro, indemne. Penso que non tivo moita sorte porque foi un hombre que se hubiera nacido, eh, pois, por exemplo, en Francia, en Inglaterra, incluso en Madrid ou Euskadi, a súa carreira hubiera tido un éxito moito maior. Pi... Piñeiro foi un pioneiro se medo a ponerse o límite e moi comprometido co que o público esperaba del nas exhibicións. Entón, se chegamos ao arranque de Piñeiro, que ten que ver con Chichana, que mmm, parece ser que comeza o 20 de agosto de 1911 cando Leóns Garnier, que era un aviador civil eh, eh que pilotaba a eh, fixe unha exhibición en Pontevedra. Na exhibición de Pontevedra, o Valerio XI de, eh, de Garnier, un monoplano de dous plazas, levantou o hasta catro veces, o sea, fixe catro saídas, che, eh, chegando a alcanzar os 300 metros de altura, Sobrevou a xun queira do lérez, casi rozou os edificios máis altos da cidade, entre vítores e aplausos. Chichana posiblemente estive dali xa que estaba toda Pontevedra. Non só a toda Pontevedra, sino arrededores e xente que desplazouse dende outras provincias. A afección de Chichana por boar penso que foi pola súa propia personalidade coñecer conhece, eh, a Piñeiro. E mm, Piñeiro, despois desta demostración, e decide mercar un avión e foi instruirse á escola Blériot en Pau, en Francia. E, ben, por que es, eh, Blériot ten unha escola? Porque non quere, quere instruir os pilotos, xa que non quere accidentes, porque sería unha mala publicidade para a carreira mm, da aviación na que estaban. E, dentro dos estudos, e, eh, bueno, se instruía no, eh, no tema de eventos, no, de climatoloxía, o propio bo, manexo de aparato, e tamén eh, coñecemento eh, de, de mecánica. O propio Luis Bleriot parece ser que dixo de Piñeiro que tiña as pegadas ao corpo. Pois despois dos meses de instrucción, Piñeiro tuvo a licencia eh, brevet eh, de piloto. Pilotos coetáneos galegos eh, había eh, só so militares, e dentro dos militares Non había mulleres e, e pilotos civis. Entre los eh, gallegos militares eh, ten, temos a Joaquín Lorigata Buada de Lalín, Francisco Iglesias Braxe de Ferrol, eh, José María Pazomontes de Pontevedra e non tan relevante pero moi coñecido como pioneiro Manuel Barreiro Álvarez de Vallorna. Con respecto a Braxe tras esta imaxe porque me parece moi interesante eh, el piloto Francisco Iglesias Brasi, e ademais de ser piloto enxeñeiro, deseñou o que foi o famoso proxecto do aeroporto transoceánico da Lanzada, eh, sobre el que eu escribí dous artículos, pero claro, cando escoitaba transoceánico un aeroporto na Lanzada, decía, ui, isto é a bomba. Bueno, desaeroporto, claro, só quedou un aparcamento, non? pero que é un plano eh, pois moi bonito onde se ve realmente como eh, tiña proxectado a idea deste, deste aeroporto. Ben, en pilotos civis, eh, como competencia, por así decirlo, tanto de Piñeiro, eh, coetáneos tamén a Chichana, que voaban en Galicia facendo exhibicións, pois estaban Leóns Garnier, eh, La Forestier, Jules Bedrines, Benito Loigorri, eh, e eh, Bueno, ben, en España había en ese momento, eh, en 1911, eh, que, que, eh, eh, bah, non, non eran aeroportos, eran aeródromos. O principio de aviación, pois, pues, por exemplo, o Piñeiro, os pilotos eran os que marcaban o terreo e sabían as necesidades eh, do avión. Non? Necesito tanto, tanto espacio, tanto distancia e tal. Bueno, pero despois, en 1911, eh, xa en, en cuatro vientos, se eh, forma de maneira estable un aeródromo. Eh, ali aterriza por primeira vez, en 1911, aterra por primeira vez, un aeroplano pilotado precisamente bueno, por Roligorri. E tamén está el, el Real Aeroclub de Getafe, que se funda en 1911, en 1913 se crea a Escola Nacional de Aviación Civil, AENA, Dentro de isto decir que, eh, falando de diseñadores, menciono únicamente a José María Pazomontes, Montes, que era de Pontevedra, que en 1936 foi adxudicatario eh, por de, de, a construcción de 100 avionetas, avións diseñados por él, con Arturo Fernández Gil, como gallano desde un concurso. E fixeron dous tipos, o, o GP, o, o González Pazo I, e González Pazó eh, dous. Chegando a 1913, que xa é a data eh, que falamos do feito do bo de, de Chichana, eh, ben, decir que Piñe, Piñeiro foi o primer particular en ter un avión propio en Pontevedra, e penso eu que tamén en Galicia, ainda que iso o, o teño que ver. Eh, lle chega o avión que é Tonce a estación de Pontevedra, eh, dende Francia a principios de abril de 1913. Eh, os avións se, se transportaban en tren e despois había en certos sitios unhos camións especiais porque os eh, se transportaban evidentemente des, desmontados. Nunha crónica do 4 de abril explica que Piñeiro eh, aínda está a rematar o hangar eh, da Xunqueira de Baltar, para coller o avión. O avión non podía quedar... Eh, Eh, non podía quedar, sea, eh, te, teña que quedar a, res, a resguardo, non? Eh, o que mercable, esto Piñeiro, un Bleriot 11, monoplano, era como de Garnier, pero unha versión máis avanzada, de dous asentos, un modelo con motor nome, eh, nome 7 Omega, de 50 cabalos, con unha elección integral de 7 cilindros. Este motor, no que vou, Chichana, E pois tiño unha cousa que asusta mete moitísimo medo, desde o de meu punto de vista, que era que este motor eh para darlle candela ou ou frear o, o avión, o que se facía é eh, se lle davao encendido, se encendía ou se apagaba. Pero eso tamén voa en bo, en pleno vo, que eso debía de poñer a cousa eh pois <laughs> pois si. Sí. Ben, entón, porque os, os motores anteriores a este, a este que lle chegou a Piñeiro, que usaba Blediot, eran os Sanzani, pero os Sanzani, bueno, mm, eh, eran de 25 cabalos, non de 50, e tal, bueno. Eh, estos sabían se construían eh, con materiais moi moi liseiros, no? madeiras de fresno, cana de bambú, tubos de aceiro, eh, en fin, o que se chamaríamos un ultraliseiro. Eh, Piñeiro fai as primeiras probas en Baltar eh, o domingo 6 de abril eh, segundo as crónicas chegaron, eh, chegaron a xuntarse ali unhas 3.000 personas e eh, pode que fora moitísimas máis porque foi un feito eh, histórico un dato que recolle María Jesús López Escudeiro eh, que tamén escribiu sobre Chichana é que Chichana a primeira vez que voa é o 8 de abril eh, que a leva de pasaseira a Piñeiro. Bueno, eu non encontrei esa fonte, pero eh, eh, María Xesús ten as, as súas, entón se pode considerar non quita nin pon eh, que xa ha sido o 8 de abril ou o, o 12 de outubre, outubro. E Marcos Quintas, tamén un artigo do Faro de Vigo, eh, publicado dato de 8 de abril. Bueno, Piñeiro xa ten o avión, Chichana xa fai saídas con él, él está como un neno con zapatos novos, eh, de, de, fai dunha tirada Vigo, Pontevedra, Vila García Cambado e xeo grove, e eh, cando pasa por enriba de Pontevedra e Vigo tira unhas papeletas, e eh, cando asientas as collas le pone el aviador, Piñeiro saluda a Pontevedra. <laughs> como non, se non se escoitara o ruido do motor, non? Bueno, el sigue, ten un, un, un accidente en Ferrol, arranxa o tiña con, coñecementos de mecánica, arranxa avión, eh, fai unha exhibición en Burgos, en Xullo, pero a finais de Xullo, eh, en Rivadavia, ten un accidente importante, xa que non quere, non quere aterrizou, se levou llevando tan simpática e valente pasajera, sin el menor incidente. E despois de haber volado a poca altura sobre la indicada playa, aterrizó de nuevo. Aquí, en esta crónica, se da cuenta de un hecho histórico, dice Carlos Quintía, eh, eh, como fue el primer viaje con pasajero realizado por Piñeiro. Eh, la experiencia fue sin duda fascinante porque volar se convirtió también para Chichana en una pasión. Y tras el primer vuelo vendrán más. Esta joven intrépida y valente se convirtió así en la primera gallega en surcar los cielos, también la primera mujer que volou en Galicia en un avión. Y eh, Piñeiro, bueno, eh, eh, vale, mm, ben, hay que decir, sí, que eh, eu documentados, eh, documentados, pode o puede haber otro más, eh, Piñeiro só so, eh, levou no avión eh, xa fora diante detrás, pero eh, no, eh, A, a, a dúas persoas, pode haber unha terceira. Unha foi Chichana eh, vale. e, outro foi Basilio Álvarez en Cuba, en 1915. Que este home, que home quería, bueno, pois pues, ai, pois pues, eu quero subir, eu quero subir, pois pues, moi ben, moi ben. Eh, bueno, eh, Piñeiro dalle unha volta eh, por La Habana, ele está en 1915 facendo ali unhas exhibicións, e eh claro, pero no te, no aterrase o home eh tiveron un percance e o home quedou coxo de por vida. Eh despois dese desse incidente. Ou sea que quero decir que a cousa parecía parece sinxela, pero pero non non, non era así. El avou máis veces con el e a, eh con el a prensa non estaba sempre en todas. Ehm Eh, bueno, eh, o recollía, efectivamente, re, o recollía de Cando Emez como un feito exótico, eh, pero él declara que con ela nunca tivo accidentes, que vou máis veces. Eh, como dicía, había moitos accidentes xa que se batían recos de altura, distancias, piruetas, etc. E eh, para ver un pouco eh, de que estamos falando, Chichana foi moi valente, xa que hai que pensar que, que o, que o avión asemellara unha bicicleta con as as dimensións do Bleriot 11, un, eh, digamos unha versión un pouco anterior, eran de casi 8 metros de longitude unha envergadura larga de case 10, 2 metros 60 de altura eh, podendo levar unha carga de 300 kilos e aquí eh, se pode ver, quero decir estamos vendo non eh, as eh, tal, a ver que isto era unha cousa que impoñía Eh unha persoa que destaca eh o feito dunha muller voando eh foi Filomena da Tomurboais, unha escritora eh ourensán eh, que lle adica un poema en eh, 1916 e eh, eh, volve a publicalo en 1919 cando ela morre. E din así A Chichena Patiño, Garrida Pontevedresa, me, Pontevedresa, contame por Dios que biches, de altura onde subiches, naquel día aventuroso en que lograches voar. Contame al miña sinxela, si dende ali pareció chan florido e hermoso e máis clara a luz do día. Esto solo é só o inicio, eh? que hai un o poema é máis longo. Pois, bueno, eh, eh, se nos vai o tempo e eh... Hai un libro aquí, eso queda clarísimo. Tras o seu primeiro bon solitario, Chichana prosiguiu a súa instrucción no aeródromo de Baltar e, eh, bueno, creo que creemos, no que chegou a completar esas 50 horas de voo que se requerían para obter unha licenza de, de pilotaxe, pero non chegou a conseguila. Non? A primeira licenza femenina en España non se emitiu a todo ano 1928, Eh, foi ese ano na que a conseguiu María Bernaldo de Quirós que, eh, no aeródromo de Xetafe entón eh, Chichana sí. non consigue licencia, non a consigue por, porque nese momento é complicado para as mulleres, non a obtenen con facilidade, non a consigue porque tampouco é o objetivo dela, o objetivo dela é simplemente eh, disfrutar non da súa paixón pola aviación. Eh, non, non sei se, se cites datos. Sí, sobre isto. mira, pois é eh, eh, máis ben eh, iso. É dicir, eh, no, nestos inicios da aviación o tema da licencia era moi, eh, digamos, eh, eh, cambiante, porque as primeiras licencias as expide o Aeroclub de Francia en 1910. Eh, o que pasa é que mm, o, pe, a licencia tiñas que solicitarla e a solicitaban as persoas que ían a dedicar a súa vida a pilotarse, no? a pilotarse tanto eh, militar como, eh, como civil. Entón, estas licencias eran a primeira que, que obtén a licencia en España e María Bernal de Quirós en 1928 pero xa, xa digo eh, non penso para nada penso que Chichana tibera pensado eh, mercar un avión e eh, eh, adicarse a aviación ou boa acrobático civil eh, como era normal eh, bueno, normal había algunas mulleres que si sí o, o facían entonces bueno eh, Mm, esta, por abreviar, sí. Eh, e eh, ahora el Club de Francia, o que, por exemplo, está la licencia que xa en 1910 de Raimón de, de la Roxa, que, da que falaba eh, que morreu nun, nun accidente pilotando un modelo un modelo novo de, ablo, de avión. Eh, de todos os xeitos, eh, Estos certificados de 1910, estamos falando que os primeiros despedidos, pois claro, eran sin examen porque eran para os pioneiros de aviación. Eh, entre ellos, a Bleriot, a Henry Maurice Farman, de Reino Unido, e, por exemplo, os hermanos Bryce, obtén a licenza de, de aviación en eh, 1912. Esta é... Ui esta é a de a del Aeroclub de Francia eh, francés e esta é da FAI eh, da Federación Internacional eh, de Aviación entón, bueno, por resumir un pouco eh, sí. pois, eh, bueno, con, con licencia ou sin licencia eh, isto non, non impediu que Chichana enlazara profesionalmente o seu camiño con, con, eh, con Piñeiro con el aprendeu todos os trucos da, da aviación acompañou non as súas viaxes efectivamente como comentaba eh, Mila eh, parece ser que non tiveron ningún percance neses bos que, que compartiron e por iso el ah, chamaba a fada dos meus trunfos non? e mantiveron contacto o parecer durante moitísimos anos eh xa piñeiro en eh, en América, no? Pero seguiron mantendo o contacto desde un e outro lado do Atlántico amila e por avanzar porque sí. para para non alargarnos, bueno, pois mm, dicir que que estes foron anos maravillosos na vida de de Chichana que a podemos imaginar, pois disfrutando ao máximo eh da súa xuventude, das oportunidades excepcionais que lle brindou a vida eh, pero que foi unha vida que se truncou demasiado cedo eh, por causa dunha pandemia terrible, un tipo de gripe que en aquel momento se coñecía como gripe española, era o ano 1919, eh, Chichana tiña tan só 29 anos, e, e ademais a súa filla Lucía era un bebé de apenas un ano, e ademais o drama se bábase coa familia porque eh, o seu irmão falecera poquinho antes, non? un ano antes aproximadamente. Entón, contanos como foi esta etapa, non sei se si o seu mentor eh, José Piñero chegou a ter noticias do seu estado de saúde... Bueno, eh, o que pasa que a morte, eh, digamos, foi foi máis ou menos máis ou menos eh, rápida. Bueno, por seguir un pouco o eh, orden, pero xa vou, si sí. sí. tamén máis rápido, Elisa se casa, Elisa Patiño, Chichana, se casa en Pontevedra, eh, o no, en, en Santa María de Ponte Sampaio, o 20, 21 de agosto de 1916. Poño Santa María de Pontevedra porque se fixeron ali as amonestacións previa a boda, no con seis anos. Eh, o marido eh, del, eh, dela foi Enrique Alcaradiz, secretario intérprete de Sanidad del Porto de Corcubión. En ese momento era funcionario de, eh, da aduana eh, de Vigo. Eh, Enrique Alcaraz chegou co tempo a ser cónsul de Inglaterra en Barcelona. Era acuñado tamén do, do diputado de, de Vila García, Laureano Gómez Paracha. Entón, eh, os recén casados, despois da boda, se hospedaron el, eh, un tempo en el hotel Terraza de aquí de Sanxenxo, e despois no pasa da familia na mesma localidade. Chichana foi nai dunha filla a que lle puseron por nome Lucía Rosa Elisa Alcaraz Patiño, que naceu o 19 de xuño de 1917 na súa casa de Alameda. Unha alegría inmensa que vese empañada pola morte do seu único irmán pouco máis dun ano despois. Eduardo Patiño y Meléndez faleceu o 2 de decembro de 1918 aos 23 anos e consta eh, como ocupación del no certificado que estaba estudando. Eh, terei que tamén ve, velo máis, pero posiblemente, imagino que entendo que o mismo que o pai, pero bueno, non o teño, non o teño ainda claro. A causa da morte de Eduardo é a gripe, en concreto a gripe de forma hipertrófica, pero estamos falando de 1918, 18 de decembro, onde a pandemia e a gripe española xa estaba atacando de unha maneira moi virulenta. E hai dous perdas, bueno, a máis importante, a perda de Eduardo, por suposto, pero tamén por esta rama da familia eh, xa se perde o, o apelido eh, Patiño. E catro meses máis tarde da morte do seu irmán, 19, eh, 12, o 12 de abril de 1919, falece eh, Chichanos, 29 anos ou queda vivo o que o pai eh, de o pai de chichana e o avó e eh, e o avó bueno mm, eh, ela está enterrada bueno están enterrados en eh, o irmán en San Mauro nun panteón que alugou seu pai Albino Patiño en 1887 entón estamos a falar que eh, Lucía filla de chichana con un ano e medio de idade, eh bueno, pois queda sin nai, pero queda en Pontevedra a cargo das súas tías, xa que o pai de Chichana a profesión que tiña exixía mobilidade, eh porque era da aduanas. Eh entón o destinan eh pois destina creo que a Coruña, a outros portos, tal, e finalmente termina en Barcelona. Bueno, el volveu volveu a casar e que era viúvo, pero faleceu en 1932. Bueno, despois disto, bueno, entón, o que queda... Eh, entón, o pai de Chichán, Albino Patiño, que sobrevive aos seus fillos, faleceu, eh, vítima de unha cruel enfermidade, eh, cando se falaba se era o cancro, o 2 de febreiro de 1924 en Pontevedra. E Lucía, que a neta ten só cinco anos de idade. Cando falece o pai eh, de, o, sea, o marido de, de Chichana, eh, Lucía, en eh, 1933, é adoptada, claro, porque xa queda, queda sin pais, é adoptada por a súa tía boa, Lucía Patiño Amado. Eh, ben, Lucía Alcaraz, ata o, bueno, ata o concordato de 1979, tiña delito de representación, é dicir, de elexir o cura de Vilalonga, ainda que normalmente seguía as indicacións do obispado que propoñía tres. O concordato do 79 suprimiu este dereito e se cambiou por recibir en Pascua doce docenas de ovos. Isto contou a familia facía máis moita gracia, porque vaya a cambio, non? O que lle fixeron. Ben, entón, é Lucía a que rehabilita, claro, aí hai un salto grande, a que a rehabilita o título Que pasa de ducado eh a Marquesado, o Marquesado de Patiño, non? Eh o 28 de xullo de 1964. Eh eh Lucía eh, Alcaraz Patiño é eh, a primeira eh eh Marquesa de Patiño e eh, falece en 2002. O actual Marques de Patiño é eh, César Novo Alcaraz e eh, vai a herdar o título a súa filla Iria Novoa Tobar e eh, eh, Bueno, a, a, familia, bueno, a familia Patiño acompañanos hoxe aquí grazas sí. a, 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 relación e a, mediación de, de Mila, así que quero darlle as grazas por acompañarnos e gustaríame convidalos a, bueno, se o desexen a compartir con nós eh, pues, no sé, o que o que teñan a ben, se si hai alguna anécdota, alguna sí, actualización que, que nos queiran facer alguén que se pase alguna cousa, algunha pregunta, non me metades nun, nun lío, non, así de repente, porque non sei se hai algún, temas. algún recordo, algunha anécdota familiar, cousas que a familia comente sobre Chichana, porque, bueno, nos, nos queda claro que foi dando sinais de ser unha, unha rapaza con coas ideas claras, con, con carácter e Y seguro que hizo, ¿no?, de esa pegada na, de xeración y xeración. No sé si, si hay así alguna anécdota que se comente sobre ella. Bueno, yo creo que fue una mujer muy avanzada en su tiempo, porque, eh, porque usaba pantalones, que en aquella época no se usaba, por lo tanto, aparte de ser culta y de gustarle mucho pues, la música, es una mujer que fue muy avanzada, desde luego, para su tiempo, y una lanzada, desde luego, para subirse a un avión, no cabe duda. pero, bueno, non sabemos moito máis porque non chegamos a conocerla, por lo tanto, pues, eh, sabemos lo que leemos de, de la parte que hai de historia, pero non moito máis. Pero quizá algún hermano mío pueda saber alguna cosa máis, non sei. Sé. Sí, é que é unha pena que a vida dela fora curta, pero foi moi intensa, é dicir, fixo, fixo moito. Por iso, isto non feito de facer efectivamente un libro sobre ela profundizando máis na vida, nos aspectos públicos dela, no, no, nos... Eh, nos, a, nos a mí, afición. a mí, a atención que casa aos 26 anos e dame a idea de que en aquel momento xa era unha idade de... Bueno, ¿no? como que era, xa, xa eh, disfrutou todo o que xa apeteceu e fixo todo o que quixo e xa des, deixou o de casar para, para un pouco despois, ¿no? non te eh, corría moita presa. Iso, e que eu penso tamén que como a nai morreu, eh, mi, eh, la tiña 13 anos, cando morre a nai de Chichana, eh, penso que o pai Albino, bueno, pois pues, debía ser a nena dos seus ollos, por así decirlo, non? Eh, bueno, eso indica tamén, Albino foi un personaxe moi importante e interesante en Pontevedra, eh, e tamén un home con moita empatía, un home que fixou moitísimas cousas, é dicir, se viña un pouco de familia, non? Eh, quero dicir, o ambiente no que se, no que se educou eh, ela, eh, eh, que pudo, bueno, en outro caso, pois, pois non sei, eh, non me imagino a outra muller, non? Decindo, bueno, pois, eh, pai, non? Mm, vou aquí a praia que vou a subir, subir, non? Eh, en 1913 vou a subir un un avión, non? O mellor un globo, un pouquiño pode ser, pero un avión en aquel momento era sí. Ou mellor non dixo nada. Bueno, eh Si, <laughs> no, sí, bueno, tamais pode ser, tamén pode ser. Si. Si é la casa tarde, eh bueno, tarde. Hm, quero decir, casas, eh casa cando quere. Eh sí, pero bon, sí. bueno, de, así, ¿no? Con, sí. os datos que manexamos agora, non parece que fose unha preocupación para... Non, para nada, para nada. Para nada. Hay no moitas máis cosas que facer, sí. Si sí, se fora, por exemplo, isto era a frase, non? De, quero dicir, de... pois, pues, pues, a clase media o normal, quero dicir, porque a clase alta, alta, e máis, estamos falando da nobreza e tal, como as... Eh, facían como as, as irmás Mendoza, non? bueno, non, non tiñan título nobiliario, pero era unha familia moi importante que fixeron a vida eh, que quixeron, non? Pero se si chega a ser unha unha muller eh, normal, de unha familia normal, se si aos 26 anos non eh, os, os, non está casada, dirían ui, aquí os homes, ui, aquí pasa algo, esta se ha quedado para vestir santos, vai sacar o brillo, non sabes, as tallas de, San Bartolome, Santa María e demais. Pero, bueno, efectivamente, penso que decidiu eh, casar, pois, efectivamente, cando, cando quiso, sí. Non sei se si alguén máis na sala quere facer alguna pregunta, introducir alguna cuestión. Bueno, eu non sei se si di din moito a tabarra tamén co tema da aviación, os inicios e demais pero é eh, eh, para contextualizar que entendeses, o sea, que se entendera ben, non, de, de que estábamos a falar eh, eh, bueno, pois pues por eso truxen tamén eh imaxes eh de que estábamos a falar, claro, foi unha cousa que transformou eh, digamos o, o mundo. É como falar do teléfono, non? que sería o barco e eh, pasar a internet e por así decirlo, non, en aquel momento no he ido tanto civil como como militar, ¿no? Por ejemplo, quedó claro que si ella subía al avión o pilotaba el avión. Eh, sí, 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 sí. Sí, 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 pilotaba porque eu si sí, esto o o comentei, o sea, indaguei, sí, sí, eh que si sí, pilotaba, o sea, a ver, ti a ti cando vais facendo a instrucción, eh, como, como a que faleceu Raimón de Larox bueno, pues, na instrucción vas na parte de, na parte de atrás eh, do avión non? entón, eh, cando bueno, este caso era encende motor, apaga motor tal, non sei sé que, hai vento de por aquí cuidado, estas cousas non? pero quero decir que si sí, tiña que tras, eh, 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 darlle eh, Piñeiro unha información eh, eh, previa ao pilotaxe. Ahora ben, lo que estou segura é que Piñeiro o avión só non o deixaba eh, de xous, xa máis. Quero decir, eh, ou iba adiante ou detrás, pero mm, que ninguén eh, só... Eh, quero dicir que sempre estaba él porque, claro, ter un accidente perder o avión eh, custaba moitos cartos, perdía moitos contratos eh, de exhibicións aéreas que se gañaba Bueno, pois pues eran 5.000 pesetas por cada saída daquela, que era, que era un... Bueno, falando así en plata era un pastón, non? <laughs> entón, eh, sí. Pero o, o, que digo, que eh, ela eh, está claro, se ve un pouco por a trayectoria, non? que non era porque quisiera eh, adicarse a, a, ao pilotaxe civil, acrobático e demais, non? quería saber, eh, quería aprender, lle gustaba e lle gustaba voar e podía facelo. No, es que, no se ven foto, eh? Que, que non se ven fotos. Bueno, pero es que en aquela época é eh, o que che digo, é eh, que fotos iba, iban detrás de Piñeiro. Ent, entende esa cousa? Si, sí, aparece atrás, vale. Pero eh, era algo eh, como che decía, exótico que sacaban así unha vez, pero o que consideraban persoaxe era a él, a Piñeiro, a quen seguían era Piñeiro. Por eso, eh, efectivamente, por eso estamos hoxe aquí, pois pues por eso, eh, xa, eh, pois pues non, non o sei, pero bueno, eh, a ver se si aparece, eh, se si aparece eh, alguna que non estaría mal. Bueno, na, na presentación si aparece unha, non? Na bueno, aparece, si, sí, os vai detrás van os dous, si, sí, si sí, sí. sí. pero ela dice eh, diante. diante Pero quero decir que o personaxe, o sea, eso estaba máis claro que, que agua, era Piñeiro. Non? E, en, e eh, pues, no caso que salía eh, de, esos, de, esos vos, de esos dous eh, documentados por, digamos, por la prensa. E a prensa o veía como, ai, pois pues vai, vai con unha chica, pero non... Entendes o que che digo? Que non... Sí, pois, pues decían eso, pero non, non seguían o rastro, entendes, dela. Así estamos agora a recompoñer un pouco a historia, precisamente para tener eh, datos, moitos máis datos dos que temos, eh, poder, poder ampliar esa historia, sí, sí. Sí, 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 sí. Eh, por eso estou co do libro que parece me que vamos, hai material eh, por descubrir eh se, se a material que hai e outro eh, eh, nunhas liñas que teño abertas de bueno, de pois pues, de investigación e de búsqueda exhaustiva, a ver eh, o que aparece eh, eh, seguro que que aparecen moitas máis cousas sí. nos máis contentas non podemos estar porque foi dicir aquí faltan páxinas e Mila vai supoñer a escribir esas páxinas entón agradecer yo, agradecer a, a, a familia de Elisa Patiño estar hoxe aquí con nos grazas por suposto a, a Mila por mergullarnos na apasionante vida de Chichana eh, que é unha vida que ademais dun libro creo que ben merece un filme tamén todo chegará eh, de momento aquí queda a nosa homenaxe neste faladoiro eh, no podcast que repito podedes encontrar en Spotify en iVox ou simplemente accedendo a través da web da Deputación de Pontevedra aí está tamén un pequeno roteiro autoguiado para quen lle apeteza por varios puntos da súa trayectoria vital grazas tamén ao Concello de San Xenxo por acollernos hoxe aquí tan amablemente e, eh, e por suposto a cidadanía da Vila que tamén está hoxe aquí a, acompañándonos. Eh, foi un placer compartir esta tarde con vos. Ehm, eh, se si vos apetece, pois podemos volver a encontrarnos o próximo mes de marzo, un mes no que falaremos desta muller que tedes aquí á miña dereita que é Olimpia Valencia. Eh, está aquí, perdón. Esta é Olimpia Valencia. Olimpia Valencia vai nos levar a a Vigo a unha historia de, de medicina, de compromiso, de un momento bueno no que eh, estudar medicina tampouco era algo común, de feito ela foi a primeira galega, non a primeira en España, porque antes que ela foron e eh, outras dúas irmás asturianas, pero foi a primeira galega en ingresar na Facultade de Medicina e recomendo que estedes moi atentos a ese podcast porque vale a pena saber como era o día a día desta muller na Facultade de, de Medicina para poder acudir a, a, a esas clases. É eh, eh, increíble que que, bueno, a lo menos ne, nesta parte académica, sí que as mulleres en pocos anos, afortunadamente, temos avanzado bastante. Eh, publicaremos o podcast e despois o 23, xoves 23 de marzo, ás 7 da tarde, na, na sede de Vigo, da Deputación de Pontevedra, esperamos vos a que vos apeteza vir a, a compartir connosco esta tarde, onde afondaremos máis sobre a súa historia. Muchísimas gracias. Buenas tardes. Eso, quería decir, o último, o sea, eh? que este libro, que es una eh, de Carlos Quintía, eh, que ten a librería Nos da aquí de San Xenxo, ainda quedan eh, volúmenes, es eh, dicir, decir, eh, que teñen para xente que esté interesada también Eh, eh, no tema de aviación e do aviador Piñeiro, pois que, que un libro que está disponible.